Reciclar é moi sinxelo, non custa nada e agora ademais ten premio. A Tropa Verde de Vilagarcía pon en xogo máis de 60 premios para aqueles que se unan á causa. A iniciativa impulsada polo Concello busca fomentar a reciclaxe entre os veciños. O que facemos é incentivar a reciclaxe, é dicir, o que promovemos é que a xente recicle máis e mellor. O que facemos é dar puntos, digamos un cheque como este, non? Este cheque será entregado en diferentes puntos onde a xente leva os seus residuos, valga a redundancia, ali recibe puntos que poden canxear por diferentes premios e descontos no comercio local. Temos unha rede de comercios que colaboran connosco, dando diferentes premios, desde un café de balde, uns nachos, ata hai un cheque de 10 euros para gastar en diferentes establecementos. Agora o proxecto busca máis participantes. A tropa instalouse na Praza de Galicia para entre hoxe e mañá captar novos usuarios. Polo de agora este exército vilagarcián da reciclaxe conta xa con máis de 250 persoas implicadas. Temos 250 usuarios, hoy esperamos aumentar moito máis, establecementos chegamos ao 45 e tamén, pois agora estamos empezando, lanzamos con isto e queremos pois que vaya aumentando todo pouco a pouco, a medida que sexa conocida a iniciativa, pois aumentaremos tanto usuarios como establecementos como puntos de recollida de residuos. Así que xa sabes, se vostede quere formar parte da Tropa Verde, mañá a mañá entre as 10 e as 2 ten unha nova oportunidade neste posto instalado na Praza de Galicia.